Hola, Anduriñas. Hoxe estamos aquí para falar dunha palabra. Esta palabra é xispra, que me parece un termo curioso porque, inda que se usa na zona do nordeste de fala galega, dá nome a un grupo da área de Vigo, que se chama Xistra de Coruxo, un grupo de música tradicional. O significado da palabra xistra é temporal de chuvia ou neve, acompañado de vento forte, e procede probablemente do latín caelestia, que significa pertencente ao ceo. Algúns dos seus sinónimos máis habituais no territorio galego son brea, cifra, ciobra, revelaxe ou zarracina. Pero o máis común de todos é o usual temporal.